Pretenden normalizar a ditadura do capital, mas pola nosa parte declarámonos insumisas e desobedientes ás súas imposicións. Engañando a todo el mundo, sabes manipular, vendiendo fome que tarde o temprano debemos probar, para xa que non veño que hai. O inimigo ten nome e apelidos. Eulen, Manpower, Ader, as ETTs supuxeron un ponto de inflexión na precarización laboral. Os bancos, Nova Caixa Galicia, Banco Santander, Banco Pastor, principais bichicomas, usureiros que teñen tranquilidade e conforto ante uns poderes políticos cada vez máis aos seus pés e uns medios de comunicación que tamén os legitiman. Os escritorios do INEM, centros das burlas do Estado español cara ao pobo traballador, onde nos apilan e nos manteñen unha tras outra agardando algunha migalla. Apreséntannos a insolidariedade e a rapina como as únicas vías para medrar, gabear pisando as cabezas das nosas irmás, delatar a quen rouba no supermercado, colaborar coa policía, xogar no gran irmão, termos un chip identificador que nos legalice, un chip metido no peto da chambra, un chip no carro, un chip para fichar na entrada e no saída do traballo, todo grabado, cámaras en todas partes, controlo total. As nosas vidas, os nosos gostos, as nosas fotos, todo exposto en internet. Mentres un exército de mercenarios se dedica a espiar por toda parte, por se algo se lles escapa. Intentos de infiltración, chotas, secretas e uniformados. En definitiva, estado de sitio. Mais aínda non conseguiron absorbernos. Aínda hai fendas, e nós temos que ir abrindo máis, até que caia. Aprofundarmos nas causas, nos culpáveis e irmos á praxe. Cualquier movimento ten que se nutrir de acción, construcción e combate. Porque a sociedade que buscamos alicérzase sobre a borralla da actual. Por iso é preciso construir as marxes e bater nas zonas fracas do seu imperio de cartón. Pan e circo danos a dictadura parlamentaria española. O circo continúa. O seu show debe continuar. Ben sabemos que a revolución non vai ser televisada, mas a falta de pan meten máis policia. Un contexto, por tanto, que cumpre aproveitar. Queremos que se vexa o conflito. E non imos ficar quedas, nen pola outra meixela. É mentira iso do carácter manso do pobo galego. É mentira iso do carácter manso das mulleres. Este pobo non é sumiso, aínda, despois de séculos de porfía na doma e castrazón por parte de España. Desde as revoltas irmandiñas aos maquis, desde a defensa dos montes comunais ás mobilizacións operarias do 72, desde a primeira UPG ao EXE. Aquí nen con Franco, nen con Fraga, nen con Feixóo nos asimilaron, ni con fascista de Conde Roa na Cámara Municipal. Debaixo do asfalto está a terra e detrás do circo español está a realidade galega. Somos o precariado consciente.
e seguimos sentindo orgullo de sermos nós a clase obreira. As camareiras, as que estudamos con Boloña, as que damos aulas particulares por horas, as carpinteiras, as celadoras, as caixeiras de supermercado, as paradas, as pintoras, as que apañan e revenden cobre, as que fregan escaleiras, as metalúrxicas, as manteiras, as que labran a terra, as que están presas, as que andan ao mar, as que van alá e as que están por vir. Temos unha responsabilidade ilusionante que asumir e hai sitio para todas. Resistir, combater e vencermos nós. Ningún agresión sen resposta. Viva Galiza Ceibe, socialista e feminista!